colaboración. A imputación de José Luis Rodríguez Zapatero por corrupción converteu a sesión de control ao goberno nun duro choque político. O Executivo saiu en defensa do expresidente e o PP aproveitou para elevar a presión sobre os socios parlamentarios de Sánchez, os que acusa de cómplices. Que tal? Moi boas tardes. Pedro Sánchez saiu en defensa de Zapatero. A oposición eleva o ton político. Alberto Núñez Feijóo pediulle ao presidente do goberno que marche e vincula directamente o caso coas decisións aprobadas polo Consello de Ministros. Todo el respeto a la presunción de inocencia y todo mi apoyo al presidente Zapatero. ¿Qué hace todavía ahí manchando un día más la presidencia del Gobierno de España? Muchas gracias, señor. E tamén houve unha tirapuxa no Parlamento de Galicia á conta do idioma. Ana Pontón acusou o presidente de poñer en risco galego. E Rueda respondeulle asegurando que as políticas monolingües do nacionalismo son unha ameaza para a liberdade lingüística en Galicia. Si vostede quere traballar polo galego, aplicaría as medidas que ten no Plan Xeral de Normalización Lingüística. Galicia, voy a repetir as veces que faga falta, é orgullosamente libre e orgullosamente bilingüe, señora Pontón. Lugo recupera por fin unha das conexións máis demandadas, un tren que permite chegar á capital antes das 10 da mañá. Hai máis cambios nas comunicacións de Galicia con Madrid porque Ourense gaña un AVE directo sen paradas. Tamén hai cambios importantes na idade en que comezan os cribados para detectar o cancro de mama. Adiántase 5 anos, comezarán aos 45 e faránse ata os 74 anos. Martiño Ramos descontará dos seus días en prisión os 5 meses que xa pasou nun cárcere cubano. Ramos violou unha alumna menor de idade en Ourense e ten que cumprir 13 anos e medio de condena. Por centímetros non acabou co coche no mar, o condutor perdeu o control do vehículo na zona do Portiño e avanzou sen frear ata bater contra unha pequena embarcación. E nos deportes, o Celta e o Depor entran na conta atrás. O Celta adestrou hoxe, obxectivo Europa League. O Depor tamén adestrou, obxectivo ascenso a Primeira División. A galega estará en directo cos dous equipos este sábado e o domingo. E hoxe Galicia comeza a cambiar o paraugas pola manga curta. Comeza un episodio de calor que vai deixar temperaturas máis propias de xullo ca de maio. Esta mesma tarde poderemos rozar os 30 graus no sur e atención porque nos próximos días a calor aínda vai ir a máis. A imputación de José Luis Rodríguez Zapatero sacode a política nacional. Pedro Sánchez saiu esta mañá no Congreso en defensa do expresidente. Descartou adiantar as eleccións. E Alberto Núñez Feijóo dixo que vai facer todo o posible para provocar un cambio na Moncloa e insta aos socios do goberno a que movan ficha. Como era de esperar, a imputación de Zapatero copou o debate. Tras lelo auto, o PP tira esta conclusión. Sin su Consejo de Ministros, el señor Zapatero no habría podido delinquir. Toda la colaboración con la justicia. Toda. Todo el respeto a la presunción de inocencia y todo mi apoyo al presidente Zapatero. Pero o líder da oposición pídelle ao presidente que dimita. ¿Qué hace todavía ahí manchando un día más la presidencia del Gobierno de España? Al gobierno se llega con votos, no con atajos. Habrá elecciones en 2027. Sánchez descarta adiantar as eleccións e Feijóo presentar unha moción de censura mentres non lle dean os números. Tenemos la obligación de hacer todo lo posible para que cambie el gobierno. Los socios tienen que mover ficha. Os socios sí empezan a admitir que están descolocados. Estoy jodido. Tras lelo auto do xuíz. Si esto es verdad, es una mierda. Si esto es mentira, es una mierda aún mayor. Outros aliados tamén teñen dúbidas. No pinta bien el auto. No huele bien. E incluso o socio de goberno Sumar reclama ao PSOE unha reacción. Regular bien todas las actividades de los expresidentes del gobierno. O actual Sánchez marchou do Congreso deixando tras sí un ronsel de interrogantes. ¿Sigue confiando en el Zapatero? ¿Ha leído el auto? ¿Ha hablado con Zapatero, presidente? ¿Ha hablado con Zapatero? A Audiencia Nacional apunta a que Zapatero percibiu case 2 millóns de euros en mordidas e que utilizou sociedades interpostas en Dubai. A investigación comezou en 2024, cando en Suiza e Francia se investigaba unha organización por branquear cartos procedentes de Venezuela. Sabela.
Marta, esa investigación que leva en marcha 2 anos, unha investigación internacional, esa investigación apareceron correos, comunicacións, tamén documentación de conversas, correos electrónicos que apuntaban a España como posible país de destino de parte, a lo menos, deses presuntamente cartos opacos que serían enviados aquí para ser branqueados. Entón chegou aquí a España a petición internacional e a Fiscalía Antifraude rastrexou esas e outras conversas, tamén rastrexou movementos de cartos e transferencias bancarias e veu indicios de que o expresidente do goberno, José Luis Rodríguez Zapatero, estaría no vértice dese presunto entramado que, utilizando a súa influencia, estaría cobrando presuntamente comisións ilegais. Están analizando a posibilidade de que chegara a cobrar ata 2 millóns de euros en comisións ilegais e, ademais, tamén a través de empresas opacas establecidas a nivel internacional. Esa investigación comezou no 2024 e agora cando o xuíz chama a declarar a Rodríguez Zapatero. Será en 13 días, o día 2 de xuño, aquí ante o xuíz Calama na Audiencia Nacional. Mentres continúa ese proceso, parte das acusacións particulares deste asunto están pedindo medidas cautelares contra Rodríguez Zapatero. Entre outras cousas, ante o risco de fuga, están pedindo que se lle retire o pasaporte. O rescate da aeroliña Plus Ultra con cartos públicos en 2021 está na orixe desta imputación de José Luis Rodríguez Zapatero. Pero hoxe soubemos que os seus problemas, os da aeroliña, eses problemas de liquidez, viñan de anos atrás. A situación económica da aeroliña Plus Ultra acumulaba importantes perdas previamente á operación de rescate, admitiu o encargado de auditar as contas da compañía a preguntas do portavoz do Partido Popular. Era una empresa que no tenía liquidez 2 años antes de la pandemia. ¿Es correcto? Sí. Es correcto. Con lo cual, era una empresa que no podía haber accedido al rescate de acuerdo con la normativa europea. ¿Es correcto? Bueno, yo no conocía la normativa europea. O auditor nega que lle encargaran informes para xustificar o rescate de 53 millóns de euros avalado polo goberno, pero recoñece que entre os documentos analizados pros seus informes había algunha factura da empresa Análisis Relevante, clave no auto xudicial que investiga o expresidente Zapatero. Hemos visto alguna factura de un Julio Martínez, de Julio Martínez de la empresa, que sale en la prensa. Julio Martínez é o administrador de Análisis Relevante, a empresa da que, segundo a investigación, Zapatero e as súas fillas chegaron a cobrar ata 600.000 euros. Os socialistas galegos súmanse á teoría do lawfare. O secretario xeral José Ramón Gómez Besteiro evita a prensa dende onte, pero a súa número 2, Lara Méndez, di aquí na Televisión de Galicia que a investigación forma parte dunha campaña contra o goberno de Pedro Sánchez. Que o señor Feijóo esteña pedindo adianto electoral e que fale de corrupción cando sabemos como traballa o señor Feijóo, porque vivimos aquí en Galicia cando o noso secretario xeral José Ramón Gómez Besteiro iba a ser candidato á Xunta de Galicia. Tamén sobre a imputación de Zapatero, o goberno galego mostra a súa preocupación pola degradación da vida pública. A verdade é que hai unha doble vara de medir na que levamos moito tempo insistindo, pero é evidente, porque si en vez de ser un expresidente do Partido Socialista fose un expresidente do Partido Popular, hoxe non estaríamos neste pleno da Cámara, habería manifestacións e estarían pedindo explicacións de todo tipo. A Audiencia Nacional retomou o xuízo do caso Púnica. Declararon os acusados de amañar contratos para as festas patronais de algúns concellos madrileños entre 2004 e 2013. Entre eles, Francisco Granados, que foi número 2 no goberno autonómico de Esperanza Aguirre, negou que el dera instruccións para as supostas irregularidades. Yo no he participado en nada de la gestión de ningún ayuntamiento, pero no en las fiestas, en nada. Pero no es que lo diga yo, señoría señora fiscal. Sí, es que lo han dicho los 50 o 60 que han venido a declarar. Entonces, por repetir una cosa 1000 veces no pasa a ser verdad. A muller que denunciou por acoso sexual o expresidente da Deputación de Lugo, José Tomé, declara por primeira vez. O seu abogado di que hai máis vítimas que sufriron o acoso de Tomé. A denunciante levou 2 testemuñas que tamén prestaron declaración. Son unha traballadora do Partido Socialista e unha amiga que estaba con ela cando Tomé presuntamente ameazou con suspenderlle a oposición o Concello de Monforte se non mantiña con el relacións. Noelia.
Ao rematar a declaración, o abogado da denunciante avanzou algunhas das claves deste caso, dixo que non había novas denuncias, pero asegurou que si hai máis vítimas e que é decisión da xuíza chamalas a declarar e incluílas no proceso. Dixo que había indicios para seguir por este camiño. Acusou tamén ao Partido Socialista de ter coñecemento deste asunto antes da denuncia. De momento, para o que non hai data e para a declaración do acusado, o expresidente da Deputación e do Partido Socialista lugués, José Tomé, sempre negou estes feitos, apartouse da Deputación e tamén do partido, pero segue como alcalde non adscrito en Monforte. A defensa da lingua galega ocupou hoxe o debate entre Alfonso Rueda e Ana Pontón no Parlamento. De fondo, ese pacto pola lingua no que traballa a Xunta dende hai meses, Xesús. Si esa pregunta viña precedida pola recente celebración do Día das Letras Galegas. Diana Pontón que a Xunta traballa en contra da lingua galega. Rueda sostén todo o contrario e pon como exemplo ese pacto pola lingua no que o seu goberno leva traballando meses da man de entidades e institucións. Pero lamentou Alfonso Rueda que o BNG sexa a única, dixo, que decidiu abandonar eses traballos. A lingua que nos fai estar no mundo con voz propia, pero que lamentablemente está nunha situación crítica tras 17 anos onde o seu goberno está facendo política de acoso e derribo contra o galego. Señor Rueda, pregúntolle, vai tomar medidas ou vai seguir coa súa política de acoso e derribo ao galego? Gracias. Pregunta exactamente cando imos empezar a diseñar e implementar unha política a favor do galego. Podería contestarlle algo que vostede xa sabe. Xa estamos nelo, xa estamos facendo. Con moitísima xente. Quen falta? Os de sempre, vostedes, que fan o que fan sempre nas tres fases. Primeiro non, despois me salgo e despois intento reventalo dende fora. Cae. Neste pleno, Democracia Ourensana pediulle a Rueda que modificase a lei de augas termais. Segundo eles, prexudica o uso de lecer das pozas tan características desta cidade. O presidente mostrouse aberto a facer cambios, pero non a deixar a explotación desas pozas sen ningún tipo de regulación. Porque solamente contemplaba pois a posibilidade, reducindo rapidamente a cuestión de balnearios ou de piscinas, sin contemplar esa posibilidade que, como digo, é prácticamente única en España das pozas termais da cidade de Ourense. Está feita pensando en que o termalismo ten que ter moitísimo futuro. E para ter futuro hai que ter rigor. E as cousas hai que facelas ben. E chamarlle a cada instalación que tiña que ver co termalismo polo seu nome e impoñerlle as súas condicións. E non querer facer tabla rasa e dicir que a solución está en modificar unha lei e non en modificar as instalacións que regula esa lei. Se van viaxar en tren a Madrid dende Galicia, dende hoxe hai cambios. Unha maravilla, 3 horas, unha maravilla. Se cumple, é unha maravilla. Tendo a voar en vez do tren polo tema do tempo. Moitos días veño pola mañá e volvo pola noite, no tren faise longo, sobre todo cando hai esperas. Son algúns dos pasaxeiros do tren. En Lugo recuperan o Albia máis madrugador, unha bella demanda, e en Ourense xa poden ir ata Madrid sen paradas. A principal novidade na reorganización de Renfe é a liña madrugadora que sae de Lugo ás 5:20 da mañá e fai parada na Gudiña ás 8:15, atendendo á reivindicación dos veciños do Oriente Ourensán para chegar a Madrid con tempo de facer xestións. Cantos máis trens, mellor. Cantos máis mellor, para todos. Eso é perfecto, a verdade que é moi cómodo. E se fixesen un pouquiño antes tamén axudaría moito. As remodelacións afectan tamén outros horarios e paradas. Ás 5:50 sae de Vigo o primeiro AVE directo entre Galicia e Madrid. Ten paradas en Santiago e Ourense, pero suprime as de Castela e León para reducir tempos. Para nos de aquí moito mellor, hostia, ao final recortamos moito tempo. Moi rápido, moi cómodo. Sí, perfecto. Maravilla. Eu, casualmente este mes fun 3 veces a Madrid e unha maravilla, 3 horas, unha maravilla. Onde máis queixa teñen é en Vigo, xa que o 75% dos trens que lles dan servizo fan parada en Santiago, o que ralentiza a viaxe. Ganar o jubileo é de cando é Santiago o día 25, pero todos os días había que facer que non tuvésemos que pasar por Santiago, home.
Tamén hai modificacións nas liñas entre Madrid e Galicia. O tren máis madrugador sae de Chamartín ás 6:30 da mañá e para na Gudiña ás 8:36. Malia todo, seguen as demandas. Lugo estrea servizo matinal, pero perde as frecuencias de media mañá. A estación queda sen actividade durante 5 horas. Sega a ser unha das cidades peor comunicadas do Estado. Non hai frecuencia, non hai servicios, esta cantina está pechada hai anos. As obras na estación e na vía seguen a condicionar as viaxes. Hai atrasos e moitos treitos hai que facelos en bus. Autobús hacia Ourense e logo en Ourense teño que pillar o tren. 2 horas, tarde máis. Incidencias que se repiten na liña con máis usuarios a do eixo atlántico. Hai un mes, a ausencia de 4 maquinistas obrigaba a suprimir 9 servizos entre Vigo e A Coruña. Haciendo trenes constantemente y siempre hay alguna incidencia, aunque sean unos retrasos de media hora, pero siempre pasa algo. Tengo combinación con uno a Madrid, espero que llegue. As continuas incidencias da liña Santiago-Vila García mobilizou os veciños e levaron o caso á valedora. En Padrón estiveron 17 días en servizo, así o sabía esta usuaria. Me avisaron por mensaje hace un rato y el correo electrónico lo acabo de leer ahora también, que viene un autobús a recogernos. Tamén hai movilización veciñal na Gudiña. Seguen a haber insuficientes as conexións matinais. Aquí pasaron de 22 a 6 trens diarios. E que nós seguiremos loitando por eses horarios tamén da tarde. Estes primeiros meses do 2026 foron convulsos para a conexión ferroviaria. Atos temporais puxeron en xaque este transporte, deixando o sur da comunidade sen este servizo durante 3 días. Seguimos falándoles de mobilidade. Hoxe en Vigo foi complicado o día. Están asfaltando o principal acceso dende o centro á AP9. E eses traballos teñen que estenderse durante un par de días, con complicacións pro tráfico mar. Que tal si está previsto corte total hoxe tamén mañá ou atacando as obras de asfaltado rematen, así que un consello, mellor buscar unha alternativa tanto para sair de Vigo dende a Gran Vía cara a AP9 ou para ir ao centro comercial Vialia. A Rúa Lepanto é unha das principais conexións coa autoestrada polo novo túnel, tamén afecta o tráfico do centro dende Urzaiz, por certo, o parking ten pechada esta saída durante as obras. Temos unha mañá pois de claxon e de tráfico lento que afectou tamén as rúas da contorna de Vigo, será así hoxe pois e mañá. Hai unha normativa, di que os pasos de peóns deben poder cruzarse a 1,5 paso por segundo, boten vostedes a conta, pero o certo é que, segundo a idade ou a limitación de mobilidade que teña a persoa, hai tempos que se quedan moi curtos. Pa xente así como a nós vamos despacio, aquí polo menos ponse roso rápido. Debería haber máis tempo para que poida cruzar todo o mundo. Máis dunha vez temos que acelerar o paso se queremos chegar ao outro lado antes de que cambie a vermello, Nuria. E iso precisamente, Marta, é o que teñen que afrontar todas as persoas que cruzan este paso de peóns de Santiago, que é un dos de ciclo semafórico máis curtos de toda a cidade. En teoría temos 14 segundos en verde para poder cruzalo. Nos fixémolo nalgo menos, nun par deles menos. Tempo suficiente, por tanto, para poder cruzar con seguridade, pero a cousa complícase en horas punta, cando hai moita xente agardando, cando chove ou tamén para esas persoas con mobilidade reducida ou persoas maiores. Neses casos, case seguro, toca correr. Hai pasos de peóns regulados por semáforos complicados de pasar sin acelerar o paso. Eu xa cheguei cando estaba en verde, entón tuve que apurar un poquinho máis, pero, hombre, hai que apurar un pouquiño, sobre todo os que quedan pouco tempo en verde. Non dá tempo. Tarda moitísimo ademais en volver a poñerse en verde. Non existe unha lei que estableza un tempo mínimo. Como norma, un peón debería poder cruzar a 1,5 paso por segundo e a partir de aí depende do ancho da vía e tamén do tráfico a pé ou rodado. E iso, tarda moito tempo en porse outra vez en verde, pero logo hai outros semáforos que se poñen en verde durante moitísimo tempo. Apurar e meter zancada longa non é unha opción para persoas con problemas de mobilidade. Porque a xente maior non temos a agilidade que teñen os xóvenes. Eu que estuve en muletas fai pouco é imposible cruzar se non camiñas rápido. Cando eu cumprindo anos costa pasar os semáforos. Vas sempre ás presas e ao final pois a nós que somos xente xoven pois xa é distinto, pero
Sexa longa ou non a espera, o que importa é respetar as normas polo ben de todos e cruzar por donde é debido. Acaba a incertidume sobre os aranceis entre os Estados Unidos e a Unión Europea. Os produtos europeos van pagar un gravame do 15% nos Estados Unidos e un acordo prohíbelle a Trump impoñer máis aranceis a partir de xullo. María. Sí, Bruxelas pecha así un acordo comercial con Washington antes do 4 de xullo, data a partir da cal Donald Trump ameazara con impoñer aranceis moito máis altos. Un pacto que fixa un gravamen máximo do 15% para as exportacións da Unión e elimina os aranceis en boa parte das importacións estadounidenses. O acordo, ademais, tamén contempla proteccións para o sector agrícola e a industria europea e permite á Comisión reaccionar se os Estados Unidos incumpren o pactado. É dicir, tamén este acordo inclúe un mecanismo de salvagarda para que a Comisión, para que Bruxelas reaccione ante posibles cambios de criterio por parte de Donald Trump, especialmente no aceiro e no aluminio. Unha tregua comercial temporal que estará vixente en principio ata finais do 2029. Estes acordos son fundamentais para os nosos mercados. Case a metade, por exemplo, dos vexetais que se producen en España van destinados á exportación. No caso das froitas, sobre todo as laranxas, mandarinas ou limóns, pero tamén as sandías e nas hortalizas, o que máis vendemos fora son leitugas, pementos, tomates ou cogombros. Onde van todos estes produtos? Pois case todos a Europa, sobre todo mercados como o alemán, Francia, os Países Baixos ou o veciño Portugal. Pero agora está todo en risco polo acordo co Mercosur. O sector teme que chegue moita máis fruta dende América do Sur e que chegue máis barata. Poco a poco nos va a ir eliminando productores nacionales seguramente, porque ya hay algunos que ya van un poco justos en el día a día y esto puede ser un poco la gota que colma el vaso. De momento, o factor de proximidade é un dos máis valorados polos consumidores. Estas patacas presumen de galegas no supermercado. O informe dunha das maiores patronais de España detecta que os consumidores se interesan cada vez máis pola sostibilidade. Donde ven a froita a súa pegada ecolóxica? Lo que más nos pregunta es si es origen nacional, eso les importa mucho. Y luego también si hay algo de oferta, siempre tienden a buscar la oferta. Desde luego prefiero que sea española. Sea un produto de temporada, como... E se é de cercanía tamén. O mercado é global e non podo estar vendo de onde ven. Por iso o sector está preocupado polo impacto do acordo con Mercosur. O 67% pensa que terá efectos negativos na produción española. Y un poquito más a largo incluso, pues cuando ya se vean como un monopolio, puede incluso ya jugar con el precio. Bueno, al final es preocupante, es preocupante. Siempre compraba plátano, pero subió muchísimo de precio. E entonces pues ahora nos estamos adaptando un pouco a la banana. Pois moitas veces se o produto é bo, por suposto que aínda que sea máis caro, pues, eu personalmente prefiero tirar polo produto local. No, este non é, el gallego é outro. Este sí que é gallego, pero sal. A que se ve claro. Porque a froita xa non ten fronteiras. Os kibis, como nesta imaxe, poden chegar de Nova Zelanda, de Grecia ou do Salnés. Nos mercados estes días non hai mexillón galego. Todas as bateas están pechadas por toxina. O episodio de marea vermella está sendo máis intenso que outros anos e afecta mesmo aos bancos marisqueiros das Rías Baixas. O mexilón é un produto bastante económico e estábase vendendo bastante ben. O mexillón volve desaparecer dos circuitos comerciais porque o peche afectalles ás bateas de todas as rías galegas. Pecharon todos os polígonos de mexilón, diz que tamén pecharon algún de ostras, que é unha toxina bastante mala. Isto é o que falan entre eles á espera de recibir información oficial. A moitos, a nova colleunos por sorpresa cando ian facer o pedido. Na madrugada ou por la noche, algo así, e ya dicen que non lo hai, que non está saliendo. Os que puideron conseguir algún é do que quedaban as depuradoras. Vendémolo todo e máis que vendíamos, se tiñamos pouco, teríamos 20 kilos, tiñamos pedido pois 60 kilos e non demos conseguido máis. Acabouse nas depuradoras hasta novo aviso.
es lo que más salida tiene, además que gusta mucho a la gente. Tamén o botan de menos os restauradores que hoxe tiveron que facer cambios nos menús. Sí, ao final, xunto co polvo, é un dos produtos que máis reclama, non, a xente que nos visita. E, de feito, xa as primeiras mesas de xente que xa empezan a chegar, porque o movimento empeza pronto, xa nos pediron e xamos hoxe, pois non vai ser posible, explicamos as causas e a xente entende, non? Se non hai no mercado, non o podemos conseguir. Pero, bueno, hai que adaptarse, hai ameixa, hai percebe, hai outras opcións, non? Vigo estes días, a capital do naval, a cidade acolle a feira internacional máis importante do sur de Europa, Navalia. Alfonso Rueda coñeceu de primeira man os últimos avances tecnolóxicos e deulle o seu apoio a un sector clave. Galicia ten 3.000 empresas vencelladas á cadea de valor do naval que xeran 60.000 empregos. Os cribados de cancro de mama vanse adiantar aos 45 anos. Tamén se amplían por arriba. A idade máxima esténdese aos 74, algo que en Galicia xa se estaba facendo. Mercedes. Si aquí en Galicia xa desde 2023 estánse realizando esas mamografías ata os 74 anos. Agora tamén se rebaixará o rango de idade comezando esas probas aos 45. Unha medida que responde á petición da galega María Varela, que impulsaba hai uns meses unha iniciativa con miles de sinaturas para adiantar esas probas aos 40. Elevou a súa proposta ata Madrid reuníndose no Ministerio de Sanidade co director xeral de Saúde Pública. Esa rebaixa de idade será finalmente desde os 45 anos. A medida responde tamén ás recomendacións sanitarias que indican que alrededor do 10% dos tumores de mama en España se diagnosticaron en persoas menores de 50. O cribado contribúe a reducir a mortandade e a detectar tumores en estados máis precoces. Recorden que hai folga de médicos durante toda a semana. Esta é unha manifestación diante do Ministerio. Pídenlle a dimisión de Mónica García por non atender as particularidades da súa profesión. Aquí en Galicia vai haber máis de 1000 voluntarios reforzando as gardas nos puntos de atención continuada que, como saben agora, abren durante toda a fin de semana. É esa xestión a que nos permite dispoñer dunha bolsa de voluntarios con máis de 1000 profesionales para cubrir as gardas nos puntos de atención continuada, dos cales 239 son persoal facultativo e 810 persoal de enfermería. E o mundo está cada vez máis preocupado polo gromo de ébola. Xa van 130 mortos e hai un médico americano que se infectou en África e que está ingresado en Alemaña. A Organización Mundial da Saúde desbota que se poida tratar dunha pandemia global se ven falando un risco alto epidémico na zona do gromo, na República Democrática do Congo. Non é unha emerxencia pandémica. A OMS advirte de risco de epidemia alto a nivel nacional e regional e baixo a nivel global. É o primeiro gromo que se produce desta cepa e os expertos aseguran que iso complica a situación. Xa temos máis casos deste gromo que nos dous anteriores. Na enfermidade nada é diferente, pero non temos tratamento nin vacinas. As vacinas para a variante de ébola deste gromo poderían tardar 2 meses en desenvolverse. Estamos buscando posibles vacinas ou tratamentos e se algún podería usarse neste gromo, pero tardarían 2 meses en estar dispoñibles. Un médico estadounidense contaxiado no país africano foi trasladado a Berlín, onde permanece ingresado e illado para recibir tratamento. Xunto a él chegaron a Europa outras 6 persoas consideradas contactos estreitos. Son xa máis de 600 casos sospeitosos e faleceron no Congo máis de 130 persoas. A OMS declarou o domingo emerxencia internacional e xa se enviaron subministracións á zona para tratar os doentes e extremar as precaucións para evitar máis contaxios. A Xustiza española vai contabilizar o tempo que Martiño Ramos pasou no cárcere en Cuba como o tempo da condena que ten que cumprir, máis de 13 anos. Martiño Ramos chegaba de volta a España o pasado 23 de abril para cumprir a condena que lle impuxo a Audiencia Provincial de Ourense en 2024 por violar con prácticas sádicas unha alumna súa desde os 12 ata os 16 anos. Remataba así a fuga emprendida polo mestre ourensán para eludir o cumprimento da pena. Ramos, coñecido tamén pola súa militancia na extinta formación política En Marea, chegou a estar na lista dos 10 españois máis buscados pola xustiza.
Segundo a investigación desenvolvida a par da Orde de Busca Internacional, pasou por Portugal, o Brasil, o Perú e estableceuse finalmente en Cuba, con algúns retoques na imaxe e tamén no seu nome habitual. Modificó su apariencia y comenzó a moverse por el mundo cultural y a hacer fotos a jóvenes y adolescentes. A súa actividade en redes sociais e a alerta da organización Madres Protectoras axudou a localizalo na capital caribeña. Esta gente actúa con total impunidad. Este señor estaba como un rey en La Habana. Diante do risco dunha nova fuga, a petición de España, as autoridades cubanas ordenaron o seu arresto. 5 meses despois completouse a súa extradición para cumprir a condena nunha prisión española. Agora a xustiza compútalle os 153 días pasados no cárcere cubano como pena xa cumprida. Con esta liquidación, a súa estancia na cadea rematará dentro de 13 anos, en maio de 2039. Este era o momento en que Jonathan Andic, o fillo maior do fundador de Mango, quedaba en liberdade provisional despois de entregar o seu pasaporte e de aboar unha fianza de 1 millón de euros. O último auto da xustiza fala dun cúmulo de indicios que avalan a tese de que el foi quen matou a seu pai en decembro de 2024. Entre eses indicios destacan a mala relación que había entre ambos e as visitas que Jonathan fixo ao lugar en que Isaac Antic perdeu a vida. A xuíza de Martorell permitiu a liberación de Jonathan Andic a condición de que non saia de España e compareza no xulgado semanalmente, tal como solicitaba a Fiscalía. Cree que Andic acabou coa vida de seu pai, fundador de Mango, por un posible móvil económico. Tamén suliña que Isaac e Jonathan Andic non mantiñan unha boa relación e que o fillo mesmo planificou o crime buscando unha contorna discreta, como a zona de sendeirismo do Monte de Montserrat, onde o 14 de decembro de 2024 sucederon os feitos que se están a investigar. Aquela mesma semana, Jonathan Andic visitou o lugar ata en 3 ocasións, segundo confirma o xeolocalizador instalado no seu vehículo. Ademais, o acusado cambiou o seu relato do acontecido nas 2 declaracións que lle tomaron os Mossos despois da morte de seu pai. Outro dos aspectos que salienta o auto é o cambio de terminal telefónico que fixo Jonathan Andic en marzo do ano pasado, previo borrado do contido do anterior, que despois dixo que lle roubaran nunha viaxe ao Ecuador. Mensaxes de WhatsApp que si puideron ser recuperadas evidencian a obsesión cos cartos de Jonathan Andic, que chegou a reclamarlle unha herdanza en vida a seu pai. Cando este manifestou a súa intención de modificar o testamento para crear unha fundación benéfica, o fillo comezou un achegamento que se concretou na fatídica excursión daquel 14 de decembro. Rozouse a traxedia a primeira hora desta mañá na Coruña. Un mozo de 27 anos perdeu o control do coche que conducía, meteuse nunhas instalacións portuarias, bateu contra unhas barcas que estaban na superficie e non caeu ao mar, de milagre. Todo pouco antes das 9 da mañá no Portiño. E todo apunta a que o home tivo unha indisposición. Finalmente trasladarono ao Chuac. O condutor de 27 anos de idade circulaba pola rotonda cando probablemente sufriu unha indisposición. Daquela o coche sen control descendeu a gran velocidade polo acceso ao porto do Portiño, levando por diante 2 pivotes que delimitan as instalacións portuarias. Carlos, que vive ali no chalé, o fillo sentiu o topetazo e foron os que chamaron ao 061. Pero o vehículo non quedou aí, xa coas rodas completamente reventadas bateu contra 2 das embarcacións que estaban varadas na marxe esquerda. Continuou costa abaixo esnafrándose novamente con outra lancha da marxe dereita ata dar contra un sinal que foi o que o freou e evitou que se precipitase ao mar. Con todo, o home que deu negativo en alcohol e drogas sufriu feridas graves e foi trasladado ao Chuac. El chaval lo llevaron a la ambulancia y nada más, pero no se sabe lo que le pasó a el chaval. Un suceso que puido deixar máis feridos. Menos mal que non nos colleu aí, que nos estamos aí todos os días, e a esa hora pues, era moi temprano para os que vimos aquí a pescar. Se deixara o mar, vimos cedo a pescar. Se deixara o mar, pois ás 7 da mañá andamos por aquí. Agora investigan as causas deste aparatoso sinistro. Non foi o único accidente espectacular nas últimas horas na Coruña. Na Agra de Orzán, unha furgoneta acabou encaixada nun baixo comercial. O condutor, un repartidor de mensaxería, baixou a entregar uns paquetes e esqueceu poñer o freo de man. A furgoneta desprazouse marcha atrás ata impactar na fachada acristalada do local.
E unha vertedura de gasóleo obrigou a despregar unha barreira anticontaminación no porto dunha das vilas máis turísticas de Galicia, en Combarro. Como está agora a situación, Alejandro? Pois Marta, segundo nos comentan, a situación parece que xa está algo máis controlada, pero sí que agora que subiu a marea, sí que a simple vista podense ver algunhas desas manchas de combustible. Unha vertedura que tivo a súa orixe nunha embarcación que estaba varada nesta rampa do Peirao de Combarro. Inmediatamente despregáronse as barreiras anticontaminación para evitar que se estendera e desta hora, como poden comprobar en directo, aínda seguen aquí instaladas. Esa embarcación onde se orixinou esa vertedura xa foi retirado para trasladala a un desguace e tamén nas últimas horas unha embarcación de Gardacostas de Galicia estivo peinando a zona. No momento no que non haxa xa ningún tipo de risco, estas barreiras anticontaminación serán xa retiradas. A muller que rescataron este martes despois de declararse un incendio na súa casa de Chapela aínda se recupera do susto. O lume comezou no garaxe da vivenda e calcinou un coche. Tamén provocou unha intensa fumareda. Os bombeiros tiveron que desaloxar a muller de 75 anos a través do balcón do segundo andar. Foi unha fumareda intensa que se estendeu moi rápido dende o garaxe onde comezou o lume ata os pisos superiores. Así quedaba atrapada a única persoa que neses momentos estaba no edificio. Os bombeiros empregaron a autoescada para rescatar a muller que foi evacuada en ambulancia. E buscan os autores do atraco a un banco en Pazos de Borbén. Pouco sabemos deles, nin sequera do botín, pero todo apunta a que son profesionais. Entraron armados con pistola e coitelo e queimaron o coche para borrar pegadas. É o único rastro que deixaron detrás. Supónse que para borrar posibles pegadas. O coche apareceu en Lusquiños, no rural de Pontevedra. Oficialmente os atracadores son 2 individuos, 2 homes, pero o único cliente que estaba ali e por fatalidade falou tamén dunha muller. Polo menos 3. Unha chica sei que había, que dixo ela. Había unha fulana que era máis mala que vamos. Entraron uns minutos antes de que pechara a oficina. Dase por feito que vixaran as rutinas do banco os días previos. Retiveron un home, pero con quen se cebaron foi coa directora. Dice que foron malos coa directora, que foron agresivos e mal educados, e groseros. O irmán díxome que só estaba a directora. E aí ele foi ao cajero, que estaba sin servicio. E aí eles que lle dixeron pasa para dentro, e que lle puxeron un cuchillo e unhas vidas a que entraron. Con bridas, coitelo e pistola en man non houve posible resistencia. Dixe, levaron cartos. Dice, sei que levaron, non deixaron as calderillas. Pero dice que arracharon con todo. Non hai cifra oficial. A mesma sucursal xa sufrira outro atraco hai algo menos de 3 anos. Naquelo botín fora de 30.000 euros e o modus operandi parecido. Eran galegos con varios asaltos en bancos da comarca de Vigo ás costas. A Garda Civil está a analizar as cámaras de seguridade e tamén o coche en busca de algún posible indicio. Cada día fanse virais nas redes vídeos de malleiras e humillacións a menores en colexios. Para combater ese acoso juvenil, a Policía Nacional lanza unha campaña con este irónico vídeo en que un pai lle pide ao fillo que grave o abuso para gañar seguidores. Lo habrás grabado, ¿no? Mira, ahora cuando llegues a casa haces un buen montaje. Que se vea todo, ¿no? Las patadas, los insultos, los tirones de pelo y sobre todo que se vea bien la cara de Juan llorando. Luego lo compartes. Fíxose de rogar, pero por fin chegaron o bo tempo e a calor. Vémolo nas nosas cámaras en G24, no norte, por exemplo, na Coruña, loce o sol. De seguro que xa hai alguén nesa praia tomando o sol, aínda que coa imaxe da cámara non é difícil de distinguir, pero si parece que o areal ten xente. Mais ao sur, a imaxe tamén é semellante, loce o sol, non fai falta chaqueta para sair á rúa. De norte a sur, sol e temperaturas altas para esta época do ano, pero moi agardadas. Fíxense, en Ourense van chegar aos 30 graus e en Ferrol aos 25, pero ollo, o aire cálido fará subir as temperaturas aínda máis os próximos días. En Ourense este venres esperan uns 35 graus e en Ferrol poden chegar aos 31. A habilidade dos últimos días dá paso a partir de hoxe a un tempo anticiclónico en Galicia. A pesar do predominio das altas presións, as temperaturas mínimas continúan baixas e ás 7 desta mañá en Calvos de Randín non chegaban aos 0 graus e en Verín aos 2 graus positivos.
hai que ir con capas, isto como as cebolas, hai que ir quitándose pouco a pouco as capiñas e despois a chegar a tardiña volver a poñelas. Pero pues uno no siente mucho el frío porque pues con un saquito suave ya con eso puede tener. Como xa coñecemos tamén a xornada desta cidade e desta zona, pois evidentemente sí que xa mellor ir un pouco fresco a mañá para aproveitarse, porque agora o que ven agora pois é o que lle toca esta zona do Miño. As previsións apuntan a que a cidade de Ourense chegará esta tarde aos 30 graus, cando na Coruña non pasarán dos 22 e en Ferrol a máxima será de 25. Non sabes que poñer, é verdad que tes que ter roupa de todos os tipos dentro do armario, sandalia, bota, cazadora, bueno, sí, a verdad que sí, que é un pouco de lío. Por el calor me molesta mucho, pero allá en mi país igual, mucho más calor de aquí. A situación manterase estable ata polo menos a fin de semana. A calor tamén está animando a moitos a sair da casa. Así están hoxe as terrazas. Sacamos as cámaras á rúa e esta imaxe que captan en Vigo espérase que acaden os 26 graus, a imaxe similar en Santiago que tamén pode chegar a eses 26 graus. Aí teñen a imaxe de Santiago e que parece que o bo tempo chegou ás terrazas. Tamén comeza a tempada de praias. Na Coruña xa retiraron esa duna que protexe o paseo marítimo dos temporais. Reyes. Sí, a retirada da duna é un deses pequenos rituais que anuncian a chegada do bo tempo. Agora, co sol e temperaturas máis elevadas petando xa na porta, este areal de Riazor recupera máis superficie de area útil e tamén a súa imaxe habitual. Aquí as máquinas comezaron a traballar o pasado 4 de maio, pero agora a praia xa está outra vez preparada para uso e gozo dos usuarios. De feito, vemos xa as primeiras toallas ao sol e tamén algún ca outro bañista mergullándose na auga. A de Santiago é a primeira catedral a que lle naceu unha imaxe melga, coas mesmas dimensións, os mesmos recunchos e ata con niveis idénticos de humidade e temperatura. Un río atmosférico sae de América Central, entra pola ría de Noia e bate de fronte coa Catedral de Santiago. O estudo do aire como fluido, na ventilación... Como era a curva de vaciado... Comezou a cobrar máis importancia coa pandemia e aí, hai 4 anos e subvencionado polos fondos de transición digital, comezouse a estudar a calidade do aire na Catedral de Santiago. O que temos que facer é retirar completamente esa capa exterior e quedarnos con esta parte azul. O aire entra, neste caso, por praterías. Tamén temos a abertura periódica das portas da Inmaculada na parte superior. E como podedes ver, non é trivial coñecer o comportamento das liñas de corrente. É dicir, hai liñas de corrente que chegan ao Pórtico da Gloria. E poden afectar as estruturas e obras de arte do interior, así que definiron ben a xeometría, cada recanto, e dividiron o aire en máis dun millón de pequenos volumes que achegan datos exactos de humidade, temperatura... Podemos resolver las ecuaciones del aire en todos esos puntos, por así decirlo, una especie de predicción meteorológica extrema dentro del monumento que nos interesa. O proxecto aplicouse tamén no templo de Santoalla de Mera, onde permite medir o nivel de radon en tempo real con este programa que é exportable con facilidade a calquera edificación. Como nestas imaxes de IA creadas por Manuel Gago, as figuras do pórtico poderían estar máis felices porque teñen hoxe unha nova ferramenta digital que mire por elas. Pois dende a interior da catedral imos agora falarlles de temperaturas. En Santiago máximas hoxe de 26 graus e a primeira en ascenso dos vindeiros días. Teremos unha xornada de sol en toda a comunidade, tamén a primeira de varias e ademais adiantolles que esas temperaturas altas quedan ata fin de semana polo menos. Falamos despois dos deportes. Este home, Levi Strauss, menos de 30 anos despois de emigrar dende Baviera a San Francisco, patentou unha das vestiduras máis vendidas da historia, é fácil adiviñar. O pantalón vaqueiro, que leva o seu nome. Pensou no pros rigores do traballo dos buscadores de ouro en California. Coa axuda dun xastre lituano, cliente seu, patentou a que sería a peza de roupa máis relevante do século XX. Estamos a piques de pechar o Telexornal Mediodía, pero falamos con Hora Galega. Quique, que tema destacamos hoxe?
Ola Marta, que tal? Moi boas tardes. Comeza a tempada de bodas, bautizos e comuñóns. É imposible non lembrar o que foi o maior simpa da historia do país. 200 convidados que marcharon, fuxiron a carreira cando botaban os fogos de artificio e 9.000 euros de débeda que quedaron sen pagar. Desde aí, Mari Carmen, a dona do restaurante, leva insistentemente reclamando que lle paguen o que lle deben. Que lle responden? Con que lle responden? Con ameazas. Vai non lo contar hoxe no Hora Galega. Esta e outras moitas historias. Comezamos a 6:15, nós, como sempre, encantadísimos de que pasen a tarde con nós. Marchamos cunha curiosa iniciativa que chega do Departamento de Saneamento de Nova York. Presentan 5 vehículos de recollida do lixo cubertos con grandes murais de 5 artistas locais. Que lles gusten. Ata mañá.